Os órganos reitor e participativo da Reserva da Biosfera os Ancares Lucenses en Montes de Cervantes, Navia e Becerrea aprobaron o seu plan de acción para os próximos dez anos. Na reunión que tivo lugar en Cervantes se fixo balance do ano que remata e se abordaron os proxectos de futuro neste espazo protegido pola UNESCO que xestiona a Deputación de Lugo. A institución provincial destina 1.300.000 euros de fondos propios ao desenvolvemento do Plan 2024-2034. Para nós, eh, o medio ambiente, especialmente as reservas da biosfera, neste caso, das ancares lucenses, ocupan un espazo importante das nosas políticas. O medio ambiente, como ben decía Carlos, é unha prioridade en términos xerais, pero tamén en particular, concretamente, eh, nas reservas da, da biosfera. Para deseñar as vindeiras actividades teránse en conta as 37 propostas feitas polos concellos e entidades da reserva que abranque os municipios de Cervantes, Navia de Suarna e Becrea. Temos estes órganos de participación e como o seu propio nome indica, para dialogar, para falar e para que os as mensaxes, as vosas propostas, as estrategias, que vos ou so desos que mellor coñecedes o territorio poden verse plasmadas eh, se non é eh, de maneira inmediata o longo de sus dez anos. A programación recolle máis dunha vintena de actividades o ano nos tres concellos orientadas ao sector agrogandeiro, que incluen un campamento infantil medioambiental. Na reunión celebrada en San Román de Cervantes, tamén se aprobou a creación dunha mesa de traballo para pôr en marcha o destino turístico Starlight Ancares Lucenses, distintivo acadado pola Deputación para a Reserva. En canto ás correntacións realizadas ao longo deste ano, xunto ás educativas desenvolvidas en colaboración coas ampas e os colexios, Pablo Rivera valorou as de ámbito científico e divulgativo. É importante eh, a implicación de, de, de institutos como pode ser o, a, a universidade ou o IBADER, porque iso eh, dalle un valor engadido moi importante o que facemos a esa acción sobre o territorio. importante que estén avaladas por, por a propia universidade, que estén avaladas por as asociacións, pero que tamén no fondo poidamos eh, ter esa anclaxe esa, esa científica. A Memoria 2023 e as anualidades anteriores podense consultar na página web da Reserva da Biosfera aos Ancares Lucenses en Montes de Cervantes, Navia e Becerrea.